Benvidas a Pingando. Eu son Laura, xornalista, e invítoche a aprender xunto a min todo o posíbel sobre o ciclo menstrual. Ola a todas e benvidas un día máis a estas entrevistas. Hoxe estamos con Andrea Muras, que é doutora en microbioloxía e divulgadora científica e a quen coñeceredes en redes sociais co nome de Ciencia Miúda. Ola Andrea e moitas grazas por estar aquí. Hola Laura, gracias a ti por invitarme. O primeiro que che quería preguntar, porque tamén é o primeiro que tes na túa biografía de Instagram, é que as bacterias molan. Entón, contanos un pouco por que molan tanto. Bueno, eu creo que as bacterias molan tanto porque a verdade é que as bacterias, se o pensas ben, porque normalmente as bacterias como que non pensamos nelas, non nos damos conta de que están prácticamente en calquera parte da nosa vida. E que teñen un papel fundamental, pois non só en como funciona o mundo, porque son moi importantes no medio ambiente e como funciona a Terra, senón tamén son esenciais na nosa saúde. Entonces creo que é moi importante que a xente se dé conta do importantísimo que son para nós uns seres tan diminutos. Sí, é que é como típico, que como non o vemos, pois non pensamos nelas ou xa directamente nin pensamos que existen. Sí, ademais, moitas veces ti eu cando estaba no instituto, por exemplo, non te falaban moito das bacterias, como moito, pois dicíanche, bueno, causan esta enfermidade ou esta outra, pero tampouco che falaban moito máis delas, en plan, as bacterias non están e se están é porque fan cousas malas, sabes? Entonces eu creo que é interesante saber pois toda a cantidade de cousas que poden facer as bacterias por nós, e de feito que fan. Xusto, é que parece que as bacterias só existen iso, para falar das cousas malas, das enfermidades que por suposto que as hai, pero claro, sobre todo cando che mandan antibiótico, por exemplo, é para as bacterias, pero non che din, o sea, é para as bacterias así en xeral, non é para as bacterias malas, aínda que, claro, sí, que afecta ás bacterias en xeral. Pero como que hai esa visión de que as bacterias boas non existen. Sí, ademais, tampouco a min gustame moito falar de bacterias boas e bacterias malas, porque, a ver, as bacterias están aí intentando facer o que poden por sobrevivir e tirar pa diante. Entonces, bacterias malas, a mí gustame dicir entre comillas, para que sexa máis fácil entender, pero as bacterias en sí pódense, digamos, comportar mal, como un neno. Ti non podes dicir este neno é malo. Este neno, pois, pórtase mal por calquera cousa, porque ten sono ou porque ten fame, pero non porque o neno sexa malo. Pois as bacterias igual, as bacterias compórtanse mal, fanos dano, pois porque as súas condicións de vida nese momento, pois para nós son prexudiciais, pero non é algo que fagan, digamos, a voluntade. Non dice, vamos a fastidiar a este humán que non teño outra cousa mellor que facer no día, sabes? Exactamente. E isto vai un pouco ligado co que dis moitas veces que hai moita ciencia ao noso redor, pero o que pasa é que non sabemos que existe. Sí, eu creo que é moi importante porque, por exemplo, a min, o sea, eu as bacterias, digamos que xa as vexo porque gústame saber que fan, onde as podo encontrar e cousas así. Pero, por exemplo, noutros ámbitos da ciencia sí que me considero bastante ignorante. Entonces, a veces vou a unha charla científica de algo que non ten nada que ver co meu e flipo, porque dícenme unhas cousas que me parecen, ao mellor, super obvias, pero ata que alguén non che conta, pois isto é por isto, e cámbiache totalmente a percepción que tiñas das cousas. Entón, eu creo que eso é moi guai. En plan, Claro. vivir o mundo como con máis ilusión, porque daste de conta de que todo o que sucede ao teu redor é como unha serie de catastróficas maravillas, sabes? Non sei, como encontrarlle un sentido ás cousas que pasan ao teu redor. Sí, é que ademais, claro, está isto de que cando, por exemplo, agora que te presentei como divulgadora científica, parece que tes que sabelo
todo sobre a ciencia, pero claro, iso é moitísimo. E realmente ti podes ser super experta en algo e logo noutra cousa, aínda que tamén sexa ciencia, non ter nin idea porque son cousas completamente diferentes. Pois sí, ese creo que é un gran problema que teñen algúns divulgadores, que como son divulgadores teñen que saber de todo, teñen que defender todo, como se os divulgadores non foran unha persoa normal que pode ter coñecementos de algo en concreto. Por exemplo, eu fixen a tese e as teses son uns traballos super concretos nun ámbito moi específico. Entonces, eu son microbióloga, pero a microbioloxía é enorme. Eu non sei todo de todos os microorganismos que existen no mundo. Eu sei algo moi, moi concreto. E que che digo, noutros ámbitos considérome bastante ignorante, verdade. Tamén é certo que sí que hai algúns divulgadores que teñen unha cultura xeral e científica incrible. En plan, ti a veces podes falar a algunha xente e dis, Deus, como podes saber toda esa cantidad de cousas? Pero, bueno, tamén é certo que é importante, cando ti escoitas a unha persoa falar, saber se che está vendendo un pouco de fume, digamos, ou se realmente é unha persoa que che está contando cousas que sabe a cenza certa. Porque a veces, ti se non sabes, como me pasa a min, eu ao mellor estou escoitando a unha persoa falar e se utiliza unhas palabras clave, uns términos científicos, xa parece que sabe moitísimo. E non, tes que ter como, aínda que ti non sepas, tes que saber ler o mensaxe que te está chegando, a ver se ten sentido, se non ten sentido. Hai que ser tamén un pouco críticos, creo eu. Sí, xustamente. Tamén pola parte que toca aos divulgadores tamén saber recoñecer cando non saben algo. Porque parece que agora se dis que disto non sei, super ignorante, os teus argumentos xa non serven para absolutamente nada máis. Sí, eu creo que ti non sabes algo, é mellor que o diga. O sea, non pasa nada. Podes dicir, mira, eu non sei deste tema, pero podes recomendar a algún compañeiro ou algunha persoa que coñezas ou que non coñeces personalmente, pero que sabes que se dedica a eso, dicir, mira, eu non sei desto, pero esta persoa vaiche contestar o que queiras e seguro que che axuda. E pareceme que é a forma que ten a ciencia de avanzar. Ti, cando non sabes algo, buscas colaboracións. Pois aquí na divulgación eu creo que sería o parecido. E aparte como que crea esta que parece que hai esta idea de que hai que competir sempre e que ti tes que ser o mellor, entón tes que chegar ti só, cando realmente se xorden estas colaboracións e se ti non sabes algo e recomendas a outra persoa que si saiba, realmente se está avanzando moito máis. Sí, eu, como te dicía, creo que a ciencia e a divulgación a veces teñen bastante similitudes, entonces sí que, bueno, a ciencia eu creo que é bastante máis competitiva, porque eu, digamos que descubrín a divulgación relativamente fai pouco, fai 2 anos ou así, cando empecé a divulgar, a ir a actividades de divulgación, eventos así, sí que encontrei un ambiente bastante amigable, en plan, pois isto gústame moito, fixéchelo moi ben, danche consellos, tamén está ben que che digan, pois fixéchelo ben, pero podes mellorar así, ou, pois eu diría isto de outra forma, ou en plan, pois imos facer isto, podes participar se che apetece, sabes, como moi amigable todo. Pero, bueno, tamén ten as súas luces e as súas sombras, sobre todo en Twitter, que aí, bueno, aí encontras de todo. Sí, Twitter, eu en principio non tiña pensado abrilo, pero ao final convencéronme e aínda me dá bastante respeto. Sí, é un mundo complicado, sobre todo se che gusta moito ou se che gusta meterte nas discusións dos demais ou se non che gusta, pero eres desas persoas incapaces de ver algo e non meterte. Eu tiven unha época en que tuiteaba bastante, agora estou un pouco máis de espectadora porque, bueno, tiven uns meses un pouco complicados, entonces estou máis afastada das redes, pero
Twitter pode ser complicado. Eu recoñezo que tive sorte que ainda non tiñen ningunha persoa que me foi a pel, sabes? Pero bueno, sí que Instagram é moitísimo máis amable, digamos. Sí, é que eu o percibo así totalmente. E o mesmo, eu tampouco son de meterme así en problemas e non tive ningún, pero bueno, levo 2 semanas con Twitter, creo. Bueno, a veces Pero encontras cousas moi chulas, tamén é certo. Por exemplo, eu, o primeiro evento de divulgación no que participei como ponente foi gracias a Twitter, porque descubrín un evento que se chama BC Spiracy, ou BC Spiracy, non sei, escolleron un nombre moi raro. O cal mandolles un saúdo e descubrinos por eles. Empecé a divulgar basicamente porque os atopei en Twitter, senón probablemente non me atrevería a haber dado o paso. xa. Entonces, bueno, que tamén encontras cousas boas, non só odio e discusións. Non, sí que é verdade. Que, de feito, eu ese evento coñecino por ti en Instagram. Bueno, eu como recoñezo que unha boa parte da miña carreira divulgadora foi gracias a eles, porque eles invitan a xente que non fixo nunca cousas a participar no evento, o cal é importante, porque dices, como un empeza a ser divulgador? Entonces sí que recoñezo que fan un gran traballo e que igual que eu os descubrín e abriume un mundo de posibilidades, creo que a outra xente que me gustaría que a xente soupera que existen para que eles tamén teñan a súa oportunidade. Convídote a que o intentes o ano que ven, a ver se che fan un oco. Pensarei, no. De feito, cando os descubrín sí que os estiven mirando precisamente por iso, de que axudan como a comezar. Bueno, pasando un pouco así este arco. Xusto cando estaba preparando a entrevista atopei unha publicación túa en Instagram na que comentabas unha cousa sobre as bacterias das que eu non tiña nin idea e pareceume super guai. E ten moito que ver con isto de ciencia que pasa ao noso redor, pero non o sabemos. Dicías que analizando un grupo de xente pódese adiviñar cales son parella cunha probabilidade de acerto do 86%. E pareceume super guai e super curioso, a verdade. Sí, a verdade é que esas noticias a min encántanme, son super chorras, pero flipanme as noticias así. Pois sí, porque a ver, cada un de nós ten como unhas bacterias que viven con el, digamos, cada persoa non é un organismo, é un superorganismo, porque estamos formados tanto polas nosas células como por esas bacterias que viven sobre a nosa pel, na nosa boca, no noso intestino. Entonces, digamos que son como uns compañeiros de viaxe que nos van a acompañar ao longo de toda a nosa vida. Estas bacterias que nos acompañan van a ser características de cada un de nós, porque cada un de nós ten uns hábitos alimenticios diferentes, naceu dunha forma diferente, digamos, vanse como recollendo ao longo do camiño, non? E claro, as persoas que viven contigo, pois é lóxico que compartan as bacterias contigo, porque vivides no mesmo sitio, o máis normal é que comades cousas moi similares ou o mesmo. No caso das parellas durmen xuntas. Entonces, claro, o roce pois fai que as bacterias sexan as mismas. De feito, unha cousa super curiosa é que unha das zonas do corpo onde as bacterias eran máis similares era nos pés. Sí, vin iso e pareceume super, super curioso, porque claro, Sí, cando... primeiro nos pés e despois nas costas. Madre mía, é que claro, cando ti pensas en bacterias que intercambian as parellas, o primeiro que pensas sería a boca ou os xenitais, pero non creo que ninguén pensara nos pés e moitísimo menos as costas. Pois sí, é super curioso. Bueno, de feito, a semana que ven, o 14 de abril, é o Día Internacional do Bico, que o sepades,
E sempre gustame recordar que cando viajas a unha persoa durante uns 10 segundos, máis ou menos, pois que compartes unha chea de bacterias con ela. Entonces aí é os que estás tamén a facer eso, é a compartir as bacterias da túa parella e digamos que se parezan máis. Que bonito e que noxento a ver. Sí, bueno, a vida eu creo que é un fiel reflexo da vida, porque a vida é bonita, pero tamén é asquerosa a vez, entonces é un gran exemplo. De feito, eu isto non sei se é verdade, pero agora que o estamos dicindo, estoume lembrando cando eu era máis pequena e comezaba a saír con xente e as miñas amigas tamén, creo que algunha delas como que dixo que as bacterias que se intercambiaban durante un bico que se quedaban como no teu organismo durante varios meses. Entón, como que a elas sentabaslles mal ter as bacterias dun ex durante varios meses. Era algo Eso sí que... Sí, era algo que comentábamos moito. A verdade non sei nin quen o dixo e, por suposto, tampouco teño nin idea de se é verdade ou non. Pero estou non lembrando agora e faime moitísima graza. Pois a verdade é que é algo que nunca houbera pasado pola miña cabeza, a verdade. A ver, pareceme un pouco, o sea, o mellor, o sea, as bacterias vivas tantos meses na boca, a boca é un sitio bastante hostil, aínda que non parece, dices, a boca, sitio quentiño, húmedo, bueno, é bastante hostil, ti tes que ter en conta de que estás salivando todo o rato. A saliva ten uns enzimas que, claro, degradan os alimentos, pero tamén degradan algunhas bacterias, e ademais a ti estar salivando, o que estás a facer é a mandar as bacterias ao estómago. A maior parte das bacterias no estómago morren porque o pH do estómago é moi ácido e ao chegar ali hai poucas bacterias que sobrevivan. Entonces, pareceme complicado que sobrevivan meses, pero bueno. Sí, a min tamén, de feito, agora, mentres o estaba contando, estaba pensando que me parecía super raro, porque eu que sei, igual un par de días ou horas, igual sí, pero meses, é un pouco complicado. Pero, de feito, acabome de lembrar agora, que non estaba, cando preparei a entrevista non lembraba esa historia. Estas cousas. Acabasme de desbloquear así un recordo. Bueno, unha historia que parecesme superchula e que sempre que teño a ocasión a conto cando estamos a falar das bacterias orais é unha anécdota que me contou un investigador de Valencia que ten un grupo de investigación moi bo que se chama Alex Mira que no seu grupo fixeron un descubrimento dunha bacteria que prevén a caries. Vale? É unha bacteria que é unha bacteria probiótica. Entonces, que esa bacteria o que fai é tanto reducir o pH da boca, entonces non se che fan a rotura dos dentes, porque a carie prodúcese porque rompes o dente, non é a bacteria que este aí comendo o dente. Entonces, eles descubriron esta bacteria que protexe eso, pois que protexe o pH e ademais o que fai é matar as bacterias que cambian o pH da boca, entón ten como unha doble función. Bueno, pois sabes como descubriron esta bacteria? É que a historia mola un montón. Resulta que unha das súas investigadoras contaralles que curiosamente que o seu mozo hubo unha época, bueno, o seu mozo sempre tivera moitas caries ata que empezou a salir con ela. E ao empezar a salir con ela, máxicamente deixou de ter caries. Entonces o que fixeron é dicir, a ver, aquí ten que pasar algo, non pode ser que máxicamente desapareza unha enfermidade. Entonces o que fixeron é ver as bacterias da boca dela. Encontraron, bueno, dela e ademais tamén fixeron como un estudio para ver xente que nunca tuvera caries. E o que encontraron é que nestas persoas había esta bacteria que chamaron Streptococcus dentisani e que era eso, que eles tiñan unha bacteria especial pois que facía que non sufrían esta enfermidade. Jolines. A min pareceme unha anécdota super chula.
Ademais... Porque, a ver, é sorte, sí, é sorte. O sea, é sorte, pero tes que ver a sorte, sabes? A min eso de que os descubrimentos a veces son por sorte, bueno, sí, son sorte, pero ti te veches ollo para decir, Aquí ol, pasa aquí algo. está a pasar algo. Sí, Entonces, jolín, pois que encántame curioso. esta historia. E ademais é que é un exemplo perfecto diso que simplemente hai que mirar ao noso redor para ver o que pasa. Pois que curioso. Bueno, pasando ao tema da microbiota, que agora parece que está moito de moda, por que está Está tan de moda? moitísimo de moda. Hombre, para min, mellor porque a min encántame cada vez descúbrense cosas novas que son realmente increíbles. Porque, bueno, que che dicía, que como nós non somos solo humanos, senón somos un superorganismo que dícese así, bueno, chámase holobionte en científico, pero bueno, a min gustame o de superorganismo. Pois eu creo que está de moda porque xa desde fai uns anos estáse por fin a darlle a importancia que teñen para nós. Porque, para que te fagas unha idea, do noso corpo entre 1 e 2 quilos o mellor son bacterias, que nunha cousa que non eres capaz de ver é bastante. Sí, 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 sí. E, de feito, creo que o 70% do peso das nosas heces tamén son bacterias. O sea, imagínate a cantidade que se está aí a producir todos os días no noso corpo para ter semellante cantidade de bacterias. De feito, ti si colles todas as bacterias que tes e as pos así en ringleira, pois creo que podes facer 2 ou 3 voltas ao planeta. Eu estou flipando. Entón, claro, dices, A mí só a ver, con eses 3 datos acabasme de voar a cabeza. é que, a ver, se a ti te dicen estes datos, dices, a ver, aquí ten que ver algo importante, porque ti non podes ter algo nun sistema vivo nesa cantidade tan inxente e que non signifique nada. Entón, eu creo que a microbiota estáse por de moda porque por fin estáse a dar a importancia que ten. E creo que queda moitísimo por descubrir, creo que vai ser unha revolución. Sí, de feito, hai moita xente que xa fala diso, que claro, como realmente é algo moi novidoso, polo que dis que non se lle daba a importancia, agora estamos descubrindo moitísimas cousas que, digamos, que poden supoñer xa un paso importante por si mesmas, pero que ademais poden supoñer como pasiños máis pequenos dentro doutra cousa máis grande. Sí, porque as bacterias do noso corpo influen, o sea, estive lendo estes días un libro que se chama Dime que bacterias comes e te diré que bacterias tienes, de unha, non me acordo do nome, pero creo que en Twitter, en Instagram creo que se chama Blanca Nutri ou algo así. Gustoume moitísimo, explica moi ben, e gústame porque díceche o que tes que comer para que as túas bacterias estén ben. Explícache a cantidade inmensa de cousas que as bacterias están a facer por nós. Por exemplo, as bacterias no noso organismo, ao principio, cando nacemos, temos moi poucas bacterias. Entonces, as primeiras bacterias que temos o que fan é ensinarlle o noso organismo a diferenciar digamos, as cousas propias das externas. Entonces, digamos que unha primeira función das nosas bacterias sería entrenar, adestrar o noso sistema inmune. Ademais, as bacterias tamén, bueno, no intestino temos un montón de bacterias. Entonces, outra das cousas que fan as bacterias por nós é dixerir os alimentos e axudan a que o intestino absorba eses nutrientes. Entón, se ti tes un problema se as bacterias que tes no intestino non son as boas, digamos, as que deberías ter, as óptimas, pois podes ter problemas nutricionais porque o mellor non estás a absorber ben os nutrientes. Que máis? Por exemplo, producen sustancias beneficiosas, por exemplo, a vitamina K e a vitamina B,
que son vitaminas que nos necesitamos, pero que non somos capaces de producir. Entón, esas bacterias do noso intestino o van a facer por nós. E incluso outras cousas unha cousa que non sabía para nada é que as bacterias do intestino son capaces de producir ata un 10% de enerxía. Wow. Entón, que se non tes esas bacterias ópticas, digamos, estás perdendo un 10% de enerxía. O cual a mí parece moitísimo. Sí, sí. Ademais de que producen neurotransmisores como a serotonina ou a dopamina, entón que incluso influen no noso estado de ánimo, ter unhas malas bacterias no intestino poden favorecer que teñas como ansiedade ou depresión. Tamén hai unha correlación entre certas enfermidades como algúns tipos de cancro e unha mala microbiota no intestino. Entón, a cantidade de cousas que fan por nosas bacterias é increíble. Sí, é que é un mundo alucinante. E de feito, co que comentabas antes de que as primeiras bacterias digamos que ensinan o noso sistema inmune, sí que se demostrou que as mulleres que daban a luz por cesárea, eses nenos tiñan máis probabilidade de enfermar. E agora moitas veces o que se fai é como insertar unha especie de esponxa ou toalla na vaxina e cando o neno sae por cesárea ya pasan pola cara e polo corpo. Sí, claro, que non teñen nada que ver as bacterias que pode ter unha muller na vaxina que por onde sai o neno nun parto vaxinal que nunha cesárea, porque as primeiras bacterias que van a estar en contacto co bebé pois van a ser as da pel da nai, probablemente. Entonces, eso xa, digamos, que aí xa estarías partindo dunha microbiota moi diferente dependendo da forma de nacer. Incluso a lactancia materna, porque o leite das nais ten uns azúcares específicos que o que fan é non alimentar o bebé, senón que eses azúcares o que fan é alimentar as bacterias do bebé. Favorecen unhas bacterias boas que ten o bebé no intestino e vanlle a protexer nos primeiros meses. Wow, eso sí que non o sabía. Sí, claro, eso é algo que as leites de fórmula aínda non conseguiron. Evidentemente, as leites de fórmula están feitas o mellor que se pode facer nos laboratorios. Evidentemente, teñen toda a carga nutricional que requiren os bebés, pero das bacterias e eses oligosacáridos tan particulares, pois creo que aínda non conseguiron facer algo similar artificialmente, digamos. Claro, é que ao final o descoñecer a importancia da microbiota e non darlle esa importancia ás bacterias, realmente tampouco podes investigar como facer que se parezan, porque non as coñeces. Exactamente. Unha cousa que me gustaría dicir é que, por favor, que a xente non diga nunca máis flora intestinal, porque cada vez que alguén di flora intestinal, un microbiólogo morre. Ese é un termo que se decía eu cando iba no instituto era flora intestinal. Pero era porque ao principio dos tempos as bacterias estudiábanse en botánica. Entonces ten sentido que daquela se chamara así, pero bueno, ahora xa todos sabemos microbiota, por favor. Non microbioma, porque hai xente que confunde microbiota con microbioma. Microbiota son as bacterias que están vivas coleando e o microbioma sería os xenes desas bacterias. Vale, pois agora todo o mundo para demostrar que estamos no século XXI a decir microbiota. E bueno, falando un pouquiño do tema do ciclo menstrual, claro, parece que cando falamos de ciclo menstrual só ten que ver co aparello reproductor, pero non. Que non. É que somos moi complexos. A vida é moi complexa todo. Sí, é que claro, parece como que o aparello respiratorio só afecta a respiración, é como unha caixa pechada. O ciclo menstrual, pois só o aparello reproductor, e realmente non é así. Para nada.
Entón, claro, sabemos, por exemplo, que o intestino e a microbiota ten moita importancia na correcta eliminación dos estróxenos para que non se produza un hiperestroxenismo. Entón, que máis implicacións sabes ti que ten a microbiota no noso ciclo? Pois, basicamente, o que acabas de dicir, en plan, que estas bacterias, que as bacterias que hai no intestino, a microbiota intestinal, é capaz de producir uns enzimas, é dicir, unhas moléculas que son que degradan diferentes sustancias. Neste caso, a microbiota intestinal o que faría é degradar ou non os estróxenos. Entonces, dependendo da nosa alimentación, da nosa forma de vida, de canto durmamos, do noso estrés, de se facemos exercicio ou non, bueno, todo o que influe na nosa microbiota vai influir en que bacterias van a vivir no noso intestino. Entonces, en algunhas persoas imos ter un equilibrio entre na microbiota intestinal, no que probablemente teremos un ciclo sen problemas, pero noutras persoas haberá un desequilibrio que os científicos chamamos disbiose. Entonces, nesta disbiose, pois pode haber máis dunhas bacterias que outras, entonces hai como, digamos, un conflicto. Entonces, nestes casos, pode producirse que haxa moitos enzimas que o que fan estes enzimas degradar o estróxeno, entonces, en vez de volverse a reabsorber, pois o estróxeno se eliminaría, entonces teríamos un problema de baixo estróxenos. En cambio, pode ser que as bacterias que se están propiciando por nosas condicións de vida fagan o contrario, que haxa unha reactivación dos estróxenos e que se reabsorban máis. Entonces vamos a ter un ciclo menstrual, digamos, alterado, porque o noso corpo vai estar moi cargado de estróxenos. Ademais, tamén hai algunhas bacterias que o que fan é favorecer a absorción non só dos estróxenos, senón dos disruptores endocrinos, que eu non sabía moito deles, li no libro que che comentaba, que decía eso, que claro, que ti se estás aumentando tamén a reabsorción de estróxenos, tamén vas a estar captando, digamos, cousas similares como son os disruptores. Entón, claro, aí tamén estás como favorecendo que o teu ciclo se altere. Claro. E que ao final as consecuencias tampouco rematarían aí, porque se eliminamos máis estróxenos dos que deberíamos, digamos que poderíamos acabar cunha densidade ósea todavía máis baixa. Os estróxenos altos, pois, poderían causar un sangrado abundante, e isto causar anemia, que ao final todo está super conectado. Sí, ademais tamén, creo que está tamén relacionado, claro, como ti estás alterando o ciclo menstrual, prácticamente estás alterando todo o teu corpo, o que podeche producir, ademais, problemas de fertilidade, evidentemente, porque estás alterando as hormonas, e ademais hai algún tipo de enfermidades que son hormonodependentes, en plan, que está relacionada que canto máis hormona teñas, pois tes como máis probabilidades de ter algunha enfermidade, por exemplo, algún tipo de cancro, como creo que o cancro de mama, está relacionado con estes problemas hormonais, e tamén a endometriose, creo que hai algúns casos de endometriose, que tamén estáse poñendo de moda, entre comillas, en plan que por fin estáse lle dando a importancia que merece, pois son dúas enfermidades, por poñer uns exemplos que coñecemos, de que todo está relacionado. A nosa alimentación, o noso estilo de vida, coas nosas bacterias, o ciclo menstrual, digamos, o sea, vivimos nun conxunto, entonces non vale decir, pois, eu como fatal e fago exercicio, ou eu como super ben, pero non durmo, sabes? Necesitas o pack completo, digamos.
Sí, e ao final que son os consellos básicos de sempre? Dormir ben, comer ben, facer exercicio e non estresarte. O difícil é cumplilos. Sí, pero a min, a ver, a min o que me gusta, a ver, eu é porque son eu así, pero a min gustame entender por que teño que facer as cousas. Porque unha cosa é, vale, tes que dormir, vale, tes que comer, vale, tes que... Por que teño que comer brócolis? Pois mira, tes que comer brócoli porque as bacterias do teu intestino vancho agradecer. E se faz que estas bacterias en concreto vayan para adiante, pois probablemente outras bacterias non tan boas non van a vivir contigo, senón se van a ir coas heces. Isto vai facer que as bacterias xeneren unhas hormonas, polo tanto, probablemente vayas a estar de mellor humor, e tamén non vas a ter problemas no ciclo menstrual, porque os teus estróxenos van a estar máis equilibrados, entonces non vas a ter eses desequilibrios hormonais que a veces afectan-nos tanto, tampouco vas a ter tantas papeletas para ter certas enfermidades, nin na endometriose, o sea, aquelas relacionadas coas hormonas, pero tamén vas a ter menos papeletas para ter enfermidades como enfermedades autoinmunes, no que as mulleres son moito máis propensas, nin cáncer de colon ou problemas intestinais. Entonces, digamos que entender que o que faz o faz por algo en concreto, eu creo que é moitísimo mellor que dicir, pois non podes comer patatas fritas. Por mucho que te guste, non hai patatas fritidas. Pois non, a min gústame pois entender por que teño que facer as cousas. Sí, xusto. E moitas veces cando se explica todo isto, pois moitas veces quedámonos só no físico, pero é o que dicías ti, que realmente de que nos alimentemos ben, de que fagamos exercicio, descansemos, tamén depende o noso humor e o noso estado de ánimo. E moitas veces sí que escoitamos a xente dicir, jolín, é que levo varios días de mal humor, levo varios días super enfadada ou super triste, pois o mellor tamén ten que ver con iso. Sí, é que ao final está todo conectado. Bueno, eu non dixe nada de perder peso, se te fixas de toda a conversación Claro. que levamos, faleite de mogollóns de cosas que fan as bacterias e non che falei de perder peso. E que conste que tamén axudan, porque hai uns estudios que observaron unha cousa moi curiosa é que as bacterias, digamos, as óptimas, as boas, digamos, entre comillas, pois que o que fan é que cando os nutrientes pasan polo intestino absorben máis, entonces no noso corpo quedan menos calorías. Polo tanto, imagínate que se ti e máis eu comemos a mesma comida coas mesmas calorías, e ti xa tes unha boa base de bacterias no teu intestino, pero eu as miñas bacterias son destas que non deberíamos ter, probablemente eu vai a engordar e ti non, porque no meu corpo as miñas bacterias o que fan é reter máis calorías. Guau, pois iso tampouco o sabía. A ver, eso a min gústame como anécdota, porque eu creo que o importante de todo isto é entender que o importante é máis a calidade do que estás a comer, porque esa calidade que estás a comer vai se traducir na calidade da túa microbiota. É dicir, unha boa calidade de alimentos, que non me gusta moito decir dieta, porque a dieta ten como un sentimento pexorativo, sí. Entonces, bueno, alimentación ou como queras ya chamar, se ti tes unha boa alimentación vas a ter unha boa microbiota. Normalmente unha boa microbiota caracterízase porque é moi diversa, é abundante, é dicir, hai moitas bacterias, pero estas bacterias non son só dun tipo ou dous, senón que son moi diversas, porque así, se por exemplo, ti tes unha moi boa alimentación durante unha semana, pero os sábados ou os domingos, cando vas comer coa familia, pasaste co postre, pois non pasa nada, porque como ti tes moitos tipos de bacterias, estas como que van a comer un pouquiño de todo e non te van a producir grandes efectos. Pero, en cambio, se ti comes mal todo o rato, pois vas a ter unhas bacterias malas. De feito, claro, como ti cando comes estás lle dando de comer as túas bacterias, o normal é que as bacterias do teu intestino xa estén acostumadas a unha determinada forma de alimentarse.
Entón, sabes o típico de, ai, a min es que as alubias ou os garbanzos sentanme mal porque me dan moitos gases. Pois o máis probable é que ti non os soas comer, non te adoites ese tipo de alimentación, entón, claro, as túas bacterias tampouco van a estar acostumadas. Sí, justamente iso comentamos moitísima xente porque eu son super fan dos legumes. Sí que moitas veces cando estou en comidas con moita xente ou así ou comentamos, sí que me din non tes moitísimos gases? Eu, a verdade é que non. É que... Non, porque ti daslle unha boa alimentación ás túas bacterias, tes unhas boas bacterias, tes unhas bacterias que están acostumadas a comer eso. O sea, as bacterias óptimas que deberíamos ter son aquelas que adoitan a tomar frutas, legumbres, verduras, frutos secos, que aínda que teñen bastante grasa, pois son sans. Entonces, con eses alimentos que sempre nos dixeron que eran bons, pero non concretamente por qué, Porque, claro. pois xa sabemos que o que fan é favorecer esa microbiota que tanto nos axuda. É que ao final entender o porqué é onde está a chave de todo, porque ninguén cambia os seus hábitos porque sí. Pois sí, é que ademais na alimentación, por exemplo, a mí cóstame comer ben, cóstame moitísimo, que o recoñezo, son moi mala comedora, pero entender que bo non só para o físico, senón para a saúde, para as miñas queridísimas bacterias, pois sí que axuda bastante. Claro. Bueno, o último que te quería preguntar, saese un pouco do tema das bacterias, pero tamén ten que ver. Digamos que a ciencia, un pouco a divulgación, pero diría que un pouco menos, realmente son mundos bastante masculinizados. Entón, quería saber, dende a túa experiencia, primeiro, por que non hai tantas mulleres na ciencia, e segundo, por que as que están non teñen postos de responsabilidade. Bueno, direi que eu na miña vida cambiei bastante de perspectiva. Entón, eu estive en 10 anos nun grupo de investigación no que o IP, o investigador principal, era unha muller, a maior parte do tempo sempre fomos maioría mulleres facendo ali a tese. Entón, eu non veía moito problema porque no meu ambiente, incluso no meu departamento, a maioría éramos mulleres. Pero claro, a maioría éramos mulleres e estábamos facendo a tese. Claro, cando foron pasando os anos, pois xa te vas dando de conta de que se queres seguir neste mundo, pois vas a ter que pedir algunha axuda, que probablemente teñas que marchar da casa. Entonces, marchar da casa implica, se tes unha parella, pois ou ter a relación a distancia ou deixar a relación, tamén tes que deixar a túa familia, con todo o que lo implica, porque claro, na sociedade que vimos, como cada vez temos os fillos máis tarde, tamén os teus pais son máis maiores, entonces tampouco te apetece moito, a ver, dependerá do caso, pero, por exemplo, a min pasábame que irme fora, digamos que era unha proba que sabía que tiña que pasar por aí, pero que tampouco me apetecía, non me apetecía deixar a miña parella, nin tampouco apetecíame deixar a miña familia. Entonces, non sei se as mulleres é que somos máis, por un lado, somos máis sentimentais ou non, e logo, aparte, pois, chega o punto crítico que creo que é a maternidade. Que a ese sí que un ano ou dous que vas a traballar moitísimo menos que outro home que este nas túas mesmas circunstancias, porque, por exemplo, dependerá do ámbito científico, pero no meu caso, eu vou traballar con bacterias, hai algunhas cousas que non podo facer. Entón, claro, depende tamén se no teu laboratorio axúdache a seguir traballando aínda que non podas facer os experimentos ou non. Claro, sí, ao final é un pouco o tema da conciliación de sempre. Claro, pero o que pasa é que non só é o problema da conciliación, senón é a preconciliación.
Porque eu, por exemplo, a min dixeronme que non podía facer traballo de laboratorio e a solución que me deu a mañá xefa foi marchar para casa. Claro, se marcho para casa, pois xa non vou producir datos experimentais, non vou a producir publicacións científicas, que é o que se valora nunha persoa investigadora. Evidentemente, ninguén me vai contratar nestes meses, nin nada. Entón, digamos, a ver, eu teño sorte porque saí unha convocatoria, bueno, unha resolución provisional de que, con sorte, vou ter un contrato de 2 anos. Entón, bueno, vou estar un ano sen facer nada, pero logo teño un contrato de 2 anos en principio. Pero haberá xente que non lle pase eso. Entón, claro, unha vez que paras, a ciencia é un mundo que é moi difícil volver a arrancar. Entón, a maternidade eu creo que é un punto moi difícil de, unha vez que estás aí, se quedaste fora, volver a meterte dentro é moi complicado. Sí, ao final supoño que é un pouco como que non nos educan para ser científicas e logo, unha vez que o somos, todos son barreiras. Sí, que creo que é moi complicado, a verdade. Non, o sea, eu cheguei ata aquí, pero tampouco era consciente do que me iba a enfrentar, sabes? Cando tivera que tomar a decisión da maternidade ou non. Ou, aínda que non sexas nai, tes que irte sí ou sí, e por que tes que deixar a túa familia, Claro. sabes? E ademais, bueno, eso, é un mundo moi masculinizado e ao final, aínda que ti, imagínate, non queras ser nai, solo por ser muller, dicen, pois esta, hasta os 40, non a vamos contratar, non vai a ser que decida ser nai, sabes? Claro. En plan, sempre vas a ter aí unha equipaxe que non te vas a poder quitar. De feito, eu teño unha amiga que cando foi pedir quería pedir unha axuda e foi falar con un IP, o investigador preguntoulle se pensaba ser nai ou non, directamente. É que xa non sei nin que dicir porque paréceme de vergoña total que Claro, ademais, eu creo que é importante dicir que estas cousas pasan porque eu, claro, cando estaba nos primeiros anos, só veía mulleres no meu arredor, pensaba que non había problema ningún. Claro. E logo chego eu e doume de bruces contra a realidade. Entonces, a ver, eu non o conto para dar pena, eu creo que é importante que a xente que veña detrás miña sepa que se ten que inventar. O que se vai a topar, claro. Máis que unha reivindicación de agora, pois, polo menos, que as persoas que veñen detrás miña que sepan. Sí, é que eu creo que é moi importante falar de todo isto porque ao final, calando, non se soluciona nada. Non, é que eu levo 10 anos en investigación, agora que fago? 10 anos de moitas horas, fins de semana, o sea, que a min gustábame, a mí o meu traballo encantábame. Era un esforzo que sabía que tiña que facer, pero bueno, eu agora quería vivir un pouco máis, en plan, xa fixen un esforzo de 10 anos, agora creo que me merecía un pouco poder disfrutar da maternidade. Que ademais tampouco pasa nada por queixarse dalgo. Iso non quere dicir que non che guste. As cousas que nos gustan teñen a súa parte boa e a súa parte mala. Que digas a parte mala non quere dicir que xa che deixe de gustar ou que non sexa algo que te gustaría volver a facer. Sí, é que eu coas miñas bacterias vou a morte. Bueno, pois eu pola miña parte non tiña ningunha pregunta máis. Non sei se queres dicir algo que che quedara por aí. Pois non, creo que a verdade falamos de moitas cousas interesantes. Conteiche así as anécdotas máis chulas.
Creo que foi unha conversa moi entretida. Eu pasei non moi ben e a verdade aprendín moitísimo, porque creo que temos moitísimo que aprender das bacterias. Sí, eso que, bueno, non che contei que o que fixen na tese era estudiar como se comunicaban as bacterias, porque as bacterias teñen como un sistema de mensaxes, digamos. A min gústame comparalo como os grupos do Facebook. Sabes que ti lle das, me apunto? Pois as bacterias teñen algo similar. Entón, as bacterias o que fan é mandar mensaxes ao medio e cando non ven moitos mensaxes xuntiños, pois fan algo todas xuntas. Unha das cousas que fan todas xuntas é causar unha enfermidade. Entón, eu o que intentaba facer na miña tese era cortar esa comunicación das bacterias para que non produceran enfermedades orais, digamos. Jolín, tamén é super guai, porque tampouco pensamos que as bacterias se comunican. Pois sí, ese foi o tema da miña tese, que a min, bueno, flipaba tamén, claro. Sí, é un tema super interesante, pareceme un temazo, a verdade. Bueno, pois outro día, cando fagas unha segunda ronda. Pois nada, moitísimas grazas por vir aquí e por contar tantas cousas interesantes. A ti, porque a verdade pasei no moi ben. Se non queres perderte ningunha entrevista, suscríbete a Pingando no teu reproductor habitual. Recorda que tamén podes seguirme en Instagram, @pingando_gal. Moitas grazas por chegar ata aquí.